atención, xa temos datos, veamos esta mesma semana un accidente causado por un xabaril, verdade? Lembrades, aí na autoestrada AP9 a altura de Bergondo, con 6 coches implicados. Agora xa temos datos dos incidentes ou accidentes que causan os animais nas estradas galegas. Mirade, no ano 2024 falamos de 5.274 sinistros por diferentes animais. Xa vedes aquí, xabarís, corzos, cabalos, teixos, raposos. Isto fai un total de media, uns 14 sinistros ao día. Que, ollo, é un chisquiño menos que o ano anterior. Que pasa? Dentro destes accidentes, os que si soben son os causados por este animaliño, polo xabaril. Son 10 sinistros ao día. E iso supón un 5% máis con respecto ao ano anterior. Fixadevos senón, se é importante do xabaril María, que o xabaril xa protagoniza 7 de cada 10 sinistros que se producen nas estradas galegas. Moito coidadiño, porque hai que ter tino con eles, isto é así. Moita precaución, desde logo son un auténtico perigo, pero é que estes encontros con estes animais tamén nos deixan historias insólitas, e senón atendede a este titular. Unha muller de parto sofre un accidente por mor dun xabaril. Sí, como os coitades, é o caso de Natalia, de Viveiro. Ela estaba de parto, ía de camiño ao hospital coa súa parella e de súpeto petaron cun destes animais. Imos falar con ela. Natalia, moi boas tardes. Boas tardes. Desde logo un día difícil de esquecer por varias razóns, non? Por petar con ese xabaril que supoño que foi un impacto grande, sobre todo porque naceu a vosa nena tamén ese día. E como pasou todo? Como foi? Pois a verdade é que si, non chegamos a petar con el, non. Emborcaste, se non me equivoco, non? El marchou e vos emborcastes coa... Contame como foi. Pois a 300 metros da nosa casa íamos ao hospital de madrugada, a madrugada do 6 de marzo, e saleu dunha finca que a día de hoxe, sin querer, miras pa ela e pola noite sempre está cerrada. Pois ese día tiña a porta aberta. Cadrou, verdade, as casualidades? Sí, era pa nós. Carai, Natalia, supoño que ahora pasas por esa finca cada que pases como para non acordarse. Vámonos poñer en situación, Natalia, porque ti vives en Viveiro, poste de parto, chamas ao teu marido, quero chamalo ben, Félix, e dille, vamos para o hospital de Burela, que aquí ven Alegra, que así se chama a meniña, que agora falamos dela. Ides na furgoneta por unha estrada provincial, non ibades a moita velocidade, pero claro, cando o teu marido Félix ve que sale o bicho, que sale o xabaril, non ten máis remedio que intentar esquivalo, non é? Foi aí cando deu a volta a furgoneta. Claro, é que o xabarín salía, ademais, do meu lado. Claro. Entonces, para non chocar con el do meu lado, el, o pobre, intentou esquivalo, pero era de madrugada, había un pouco de xeada e a furgoneta xa se barreu. Volteou, non? Sí, barrímonos contra a tajea e como a tajea é moi profunda, volcou sobre o meu lado. Claro, aí Félix imagino que se puxo moi nervioso, non coa situación, non é fácil. Moito. Ti algo máis tranquilo, non? Moito. Eu tranquila porque eu vía que estábamos ben, a nena seguíase movendo na barriga, entonces todo estaba normal, eu seguía tendo contraccións, entonces el saleu do coche saltando pola porta e eu salín polo maletero porque é unha furgoneta, entonces tumboume os asientos para que eu pudera salir. Claro, porque temos que dicir, Natalia, que a furgoneta quedou volteada do teu lado, do lado do copiloto, contra esa tajea. Quero dicir, Félix fixo que puido, obviamente, ti estás de parto, entendo que o teu marido vai conducindo, ai, Félix, mandamos un saúdo ben grande porque vai a apuro. Desde logo que sí. E ti toda tranquila, Natalia, porque notabas que todo ia ben, non pasaba nada, vos chamastes a ambulancia e poidestes chegar a Burela e pouco tempo despois deches a luz aí a Alegra, non? Chamamos ao 112, sí, porque en Viveiro en ese momento non había policía local. Entonces xa gestionaron eles todo. Despois o meu marido chamou a grúa, eu sí que me fui na ambulancia. Ti de parto, eu sí que me fui na ambulancia. Madre mía. Bueno, e final feliz, non, Natalia? Afortunadamente. Sí, moi feliz. Como estás a pequena? Un aniño xa? Faino agora en marzo. Faino agora. Bueno, pois mandámosvos un bicazo enorme, grazas por contarnos esta historia que ten, a súa parte de perigosa, pero tamén de alegre coa nacemento, precisamente de Alegra. Un bicazo, Natalia, outro para Félix e para a nena. Nada, gratiñas, chao.